E quero agradecerlle tamén que desde a Estrada me chamárades para vir a presentar un libro do Mella. Inda que é certo que non é doado presentar un libro de Carlos Mella, alo menos para min, porque claro, cando tes unha relación, sobre todo e ante todo da amizade de moito tempo, mais tamén de relación política, de falar moito de economía, de música, de cine, de cantidade de cousas, pois a verdade é que agora coller un libro novo e presentarlo, os libros de Carlos Mella son para ler. E ademais son para ler, eu coido que son libros que teñen unha dupla lectura, e este moito máis. Son libros para ler no placer da solitude, da soedade que dá a lectura. Por exemplo, cando se ten unha edad é maravilloso ler pola mañá na cama, sobre todo cando chove. É un placer inmenso e os libros de Carlos teñen ese pouso, desa calidade lectora, pero tamén son libros que permiten a leitura colectiva, algo que antes existía e que pouco a pouco se foi sustituindo, inda que se conserva moito relato oral. Sí que é verdade que os libros de Carlos Mella dan para unha tarde, así no solpor nunha carballeira cando amaina calor, ou diante do lume, que tan agradable é nesta época do ano, coller e unha persona que teña unha boa voz e seña quen de entonar, lelos até o final. E sobre todo, cando Carlos fai algo que eu xa lle dixen, que para min é a perfección, que é o relato curto. Eso que en francés chaman les nouvelles. Hai que recoñecer que máis aló dos libros de economía, Carlos no relato curto acada unha perfección na redacción desde o principio hasta o final que consigue manter a tensión e que logo no desenlace, ademais de ter como un agarimo de cariño, respiras, porque non sabes moi ben como vai a rematar aquelo que ele inicia. E claro, como o fío condutor o conservas durante todo o tempo porque eres capaz de conservalo, dado que é unha lectura que non leva días nin meses, senón intres, lóxicamente, pois eso para min é a perfección literaria que Carlos consigue neste libro. Que é verdade que é un libro de madurez, porque Carlos xa ten unha idade, evidentemente, pero que está precedido por outros moitos libros, porque Carlos escribiu moito. E se colledes calquera deles, desde Non somos inocentes, ou Memorias de un ninguén, ou Luces de Fisterra, ou A sorte do paxariño, ou Capalleta distraída, ou Vieito, ou A Galicia posible, os dades conta de que ese mundo de reflexión con retranca e ao mesmo tempo con sabiduría, Carlos o fixo sempre. O que pasa é que, claro, todo eso, co paso do pouso do tempo, madura e ten unha calidade inmensa, non? Como o viño na marrica de madeira de carballo. Cando o viño bo, porque se non é malo se pica. É verdade que a min un dos libros que máis me gusta de Carlos, e ademais creo que está de plena actualidade, e se non vos leíchedes, o recomendo ler, é A falacia do economicismo. Porque con unha lucidez inmensa, Carlos demostra, e é un libro escrito nos anos 90, non, Carlos? Que todo o que estamos vivindo iba a ser e é. E ademais é un libro de economía que se lee ben, de unha lucidez inmensa, de unha claridade e unha verdad inmensa que se lee moi ben. E me imagino que por eso que está traducido en varias linguas, non? Mas claro, non vimos a falar agora dese libro, simplemente o aproveito para facer cuñas publicitarias, que tamén está ben, sobre todo nos libros, non? Vimos a falar deste libro. E este libro xa de por sí, se somente sobedes así, é un obxecto dunha beleza inmensa. E, polo tanto, xa por eso vale a pena. É un libro ben impreso, con unha portada con esta bubina ou bucina fermosísima enriba de madeira, polo tanto, todo produtos de calidade, como ten que ser. Ben impreso, de fácil lectura pola letra e que se abre ben. Polo tanto, é un produto de calidade como só se poden facer as cousas que en Galiza van a salir ben. Teñen que ser así. E eu sei que Carlos é así. En segundo lugar, é un libro con unha calidad no idioma inmensa. É un libro moi ben escrito en galego. E xa temos que empezar tamén a reivindicar
que a xente que escreve e que ademais lle mercamos a súa obra ten a obriga de escrever ben o galego, porque para iso o mercamos. Nos facemos un acto de mercar e, polo tanto, que nos teñen que dar unha cousa ben escrita. Polo tanto, o galego, Carlos ten un galego dunha fermosura inmensa en todas e cada unha das palabras que a súa mau deixa no papel. Eso xa é moi de agradecer nestes tempos tamén. Pero logo é un libro no que a acción dos diferentes relatos ocurre devagar, de bala. A acción neste libro de bala, seña cando é unha conversa de unha persona con algún obxecto, seña cando o relato ten varios personaxes, que así é, non? E ademais é un libro escrito, e isto quería preguntarlle a Carlos, escrito desde o foxo para o mundo. É un libro donde o universo está no foxo. Está no foxo. É dicir, Carlos, este libro é o foxo. O que pasa é que o foxo pode ser o mundo. Por que non? É un libro que é o foxo, e desde o foxo se ve, se observa, se estuda, se pensa e se reflexiona no mundo no seu conxunto. En segundo lugar, eu coido que tamén un libro de amizade, de vida, de sabiduría, de coñecemento, que coloca todo no seu lugar. Todo está colocado no seu sitio. Porque o tempo, aparte de pasar e permitirte vivir e darte madurez, te permite relativizar e, por tanto, colocar todo no seu sitio. Ese que se chama sentido común, que normalmente se chama así, pero que é verdad que o acadas co paso do tempo, porque cando eres persona nova e fogosa, o sentido común a veces escasea. Pero co tempo o vas collendo e, polo tanto, vas relativizando e colocando o que se chamaba, o que decía a xente, todas as cousas se colocan no seu sitio. E, efectivamente, este libro coloca todo no seu sitio. Ao mesmo tempo, é un libro arriscado, porque Carlos Mella tamén fai ciencia ficción, porque non facela, e un dos relatos é ciencia ficción total e absolutamente. Non sabemos se vai a pasar, porque o ano 2040, pois algunha da xente que estades aquí ao mellor podes vivir, pero outra non. Entón, bueno, el se arrisca tamén a fuxir cara adiante e facer unha visión de futuro que pode ser ou non ser, por lo tanto, eso sempre é arriscado. Hai relatos que teñen intriga, moitísima intriga, e ademais de unha intriga que non agardas, é dicir, en 4 líneas, tú que estabas aí co corazón nun puño, resolve o tema. E, polo tanto, iso tamén é importante porque mantén o interés e a atención hacia o final. E, logo, eu coido, logo Carlos me dirá que si ou que non, alá el, ou non dirá nada, e pensará, que hai moito da filosofía da vida de Carlos neste libro. É dicir, é un libro de filosofía vital, de como el concibe o mundo e a vida, a que xa ten vivida e a que lle queda por vivir, non? Pero non é un libro que pretenda nin dar consellos, nin receitas, nin nada deso, non. Non é un manual, non, é simplemente un libro que intenta que a xente, ademais de ter o placer de leelo, arrancarlle un sorriso, disfrutar, facer pensar, por tanto, lelo con ledicia, porque a ledicia tamén pode ser para usar o maxín, pero ao mesmo tempo usar o corazón e ao mesmo tempo ser capaz de reflexionar sobre o mundo que nos rodea con interés e a veces con preocupación, que non é para menos nos tempos que nos toca vivir. A min este libro de Carlos e as lecturas de Carlos, como eu me gusta moito así pensar, relacionar as persoas que polo menos por lecturas me impresionaron moito, eu, cando estaba lendo o libro, que o leí varias veces, claro, porque cando tes que presentar, pois tes que facer unha lectura máis polo miúdo e máis repousada e detallada, pois me recordaba bastante a Virxilio. Eu tuve que traducir a Virxilio no bacharelato e logo na universidade. E a mí me recordaba algunhas cousas das xeórxicas que eu traducen de Virxilio. Algunhas. Non Eneida, que era o que traducíamos sempre, pero algunhas. E, sobre todo, algunhas lecturas de John Berger, algunhas de José Luis San Pedro, algunhas de Susan Sontag, no tratado que ten sobre a fotografía,
e algunhas das cousas que lle escoitei, porque non leí, neste caso escoitei e ouví, a Pepe Mújica, que foi, como moi ben saben, presidente do Uruguai e que aínda vive e que aínda a semana pasada sacou unhas declaracións sobre México a raíz das eleccións en México. Todo isto, eu cando leín o libro por segunda vez, pois me viña á cabeza e decía, pois Carlos Mella está, non sei como se lera a esta xente, porque máis ou menos as preocupacións e as temáticas aparece un mundo que está desaparecendo, que é todo o mundo rural, nas diferentes culturas, nas diferentes... o mundo das amistades, das amizades profundas, o mundo dos silencios, de persoas que se coñecen e non necesitan falar, porque xa saben e con un ollar xa se relacionan, todo ese mundo, o mundo da humanidade, todo ese mundo, pois Carlos o reflicte nese libro. Por lo tanto, eu recomendo que é un libro non só para ler, sino para ler colectivamente e para agasallar. Prométovos que isto é un agasallo espléndido para a xente que teña sensibilidade tamén. Se estades aquí, xa que a tedes, pero cando quillades agasallar, agasallade con este libro. É verdade que un libro, e eu pensaba como me chamarían a mí para presentar este libro, que o ter é un libro onde as relacións entre homes son as relacións maioritarias, porque é o mundo que Carlos quere reflectir neste libro. E o primeiro relato, a conferencia ao contrario, é unha reflexión de unha muller. Por lo tanto, mesmo neso, eu que coñezo bastante ben a Carlos e que temos falado dese tema muitísimo, pois tamén sei que Carlos é un home que comprende perfectamente e que sabe e que practica na súa vida que o mundo é moi desigual e hai que facer todo o posible para igualalo. E é desigual entre homes e mulleres e é desigual entre povos. E, por lo tanto, ele o fai, bueno, pois, o fixo peleando, loitando, e o fai tamén escribindo, con beleza, que eu creo que tamén a beleza hai que saber sacala en todas as instancias. E eu, como, pois, dixen, vou a presentar o libro, e o que se trate de que a xente o merque e o lea, e agasalle con el, pero é verdade que eu teño, así como algunhas estrelas que brilan máis dentro do conxunto de relatos. Entonces, vos vou a decir cales son para min esas estrelas que brilan máis, incluso ler un anaquiño pequeno, porque senón descubriría o libro, e non, o libro ten que ser un descubrimento feito por vos, non vos lo vou a facer eu. Pero así, eu sí que hai un relato que me parece perfecto, que se chama Caso Pechado. Eu coido que é moi difícil ou casi imposible escribir un relato desa característica. Xa veredes por qué? Porque ten intriga. E facer unha cousa tan perfecta en 1, 2, 3, 4, 5, 6 follas, é dicir, 12 páxinas, que ademais é así, Caso Pechado, porque remata así, Caso Pechado, punto. Pero logo hai outro relato, Os valentes van ao monte, que eu atopei un anaquiño que me parece tamén unha prosa inalcanzable, solo por aquelas persoas que teñen a capacidade de crear con beleza como é Carlos, non? Mais o corzo é un animal moi singular. As claras, o corzo non é un animal, é unha estética, unha fantasma doce de visión fuxidía, de ollar inocente pel trémula. No escenario da fraga, entre a ramaxe verde da primavera ou entre as follas pardas da outonía, o corzo debuxa témeras coreografías con movimentos silentes e inmóviles, quietudes, mentres discorre teoremas de sombra que o fan invisible, quizáis avergoñado da súa propia beleza. É dicir, isto é un cuadro, é unha imaxe en movimento. Ledes isto varias veces e tedes o corzo movéndose diante dos vosos ollos, sin necesidade de desplazarvos. E, bueno, pois, conseguir isto o consigue Carlos, o consigue o Mella, non? E logo, dentro das reflexións do Baliñas, este home que simboliza o sentido común, a
a intelixenza, a sabiduría e o coñecemento nas súas sentencias, pois nunha das sentencias que fai, pois hai unha da filosofía do Baliñas que se chama Preguntas parvas. E entonces o Baliñas reflexiona en alto para que se lle poida escoitar ou para que Carlos poda escribir, non? Que dice que o mundo está mal feito vai de seu, espetoume o Baliñas. Supoñamos que dun repente desaparecen todos os millonarios. Sigamos a supoñer que no mesmo repente desaparecen os marqueses e outras especies protegidas polas leis, deportistas de sona, xente guapa, bispos e tal e tal. Que pasaría? Nadiña de nada. Supoñamos, polo aquel de supoñer, que desapareceran todos todiños os agricultores, pescadores, barredores e demais tralla proletaria. Que pasaría? Que se afundira o mundo. Que se afundiría o mundo. Porén, os primeiros cobran duro e os segundos traballan como cabalos. Que quere dicir tal anomalía? Que o mundo está mal feito. E o peor é que iso sabémoslos todos e calamos como petos. E velaí porque este libro non é só un agasallo privado, sino que tamén é un agasallo colectivo, e eu agardo, xa o dixen, pero eu volvo a decir, que Carlos nos siga agasallando con obxetos tan fermosos por fora e por dentro. Gracias, Carlos.